¿Sabías que hoxe é o Día Mundial da Arte? E por que hoxe? Pois digo xo en menos dun minuto. Tal día como hoxe, pero de 1452, naceu o artista Leonardo da Vinci. E por que se escolleu a súa personalidade para celebrar o Día das Artes? Pois porque foi pintor, escultor, deseñador, arquitecto, poeta, músico e biólogo. Entre outras, o que era considerado un home do Renacemento. E tamén o seleccionaron como símbolo mundial de paz, liberdade de expresión, tolerancia, fraternidade e multiculturalismo. Así que, parabéns a todos os artistiñas.